Vente. Yepa! Benvidos ao Voltas co Prato, señoras e señores. Estamos en mércoles, como sempre, como cada tarde, cociñando na televisión de Galicia. Sabemos que nos queredes por riba de todas as cousas, así que seguídenos. En @Voltas co Prato aí temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Non están todas, pero pouco a pouco ímolas subindo e contestamos todas as vosas dúbidas, curiosidades, o que queirades. E agora sí, imos chamar as verdadeiras persoas importantes deste programa, que non son outras que Xulio Mato, Begoña Vázquez. Aplauso para eles! ¿Cómo corre, ¿Cómo corre, Begoña? Estou entrenando. Que te pasa? Estou entrenando. Dice que corro moito, estou entrenando, non sei. Pa algo. Bueno, Peti, Algo, o que sea. Para subir unha montaña. Peti eres unha muller xa en xeral bastante activa, o sea, xa dos nervios que tes xa andas sempre a tope, non? Sí. O sea, rápido, Son activa, sí. Non lá para outro, Sempre. Sempre. Sí. Activa. Non como a ti, desactivo. Eu son moi activo, Inactivo. Sí, que es activo. Eu son moi activo. Pero si no Activo de que? Do sofá para a cama, da cama para o sofá. No, é moi activo. É moi activo, sí. Mira, este está me vacilando. Sí. Xulio, que No. tal, como estás? Pois activo tamén. Moi activo. Activo. Desde las 6 AM, activo. Estás activo a 6 da mañá, A levanta. 5:30 me empezo a poñer activo, e a 6 estou activísimo. Tamén ás 9 da noite, desactivo. Claro, a 9 da noite apágaste, acabase a batería. Buf. Espera, atención a isto. Jaime, por favor, tensión. Hoxe queríamos poñer un pouco Ah, pensei que nerviosa. teníamos que poner No, ti vale, tranquilo. eu relajado. Ti podes estar relajado. Activo, pero relajado. Begoña non. Porque hoxe queríamos poñer un pouco de tensión, de drama, no Voltas co Prato. E vamos ter dúas convidadas moi exixentes con Begoña Vázquez. Quen será? E de lo descubrir, atención á receita que nos traen hoxe. Boa tarde, somos Eira e Noa. Somos de Vigo e somos as sobrinhas de Begoña. Hoxe queríamos pedirlle a Begoña e a Xulio que nos fagan un prato con leituga. Que estou farta das ensaladas do meu pai. E por eso esperamos que vos esforcedes en sorprendernos. Que imos ser unhas suizas moi serias. Un saúdo a toda a nosa familia, aboas, tíos, primos, amigos e o noso primo Artai. As sobrinhas de Begoña. Moi ben, Hoxe, moi ben. no Voltas co Prato. Isto non é unha parvada calquera, Aquí moi van ben, pasar coas cousiñas, sobrinhas, Jaime, Moi ben, que non párame fala, soy. Influencers, Mira, que influencers. Uf. Eu vexo influencers aí. Sí. Hoxe vamos ver de que pasta está feita Begoña. A ver se é capaz. Mira, teño os pelos de punta, Claro, a ver se é capaz. Cañota Ramangús. De ter, sí. A ver se é capaz de manter o nivel hoxe no programa coas súas dúas sobrinhas. A ver se vai tanto de sorprende, de non sei que, como fai ela. Ou se anda como na cociña normalmente cando traballa coa súa xente. Venga, va, tal. Non. Que esto que é? Isto que é? Isto que trapallada. Que mandan a este restaurante? Atención. Xulio Mato, primeiro de todo, que lle faz a estas dúas rapazas que non queren a leituga Buah, de pues non sempre, sei. que lle vai seu pai, que están Bueno, aburridas, pues, que... Primeiro vou a facer con esta un pudín. Que... E con esta unha salsa o pudín que vou facer con esta. Pero como un pudín? Pudín. Un pudín. Un pudín con ovos, fariña, leite, un pudín. Sabes? E con esta unha salsa Po pudín. o pudín. Eso non... O pudín non é unha cousa que aquí calle moi ben. Ti non Ten que ter callar. mundo, cañotas. Vale. As dúas rapazas teñen mundo, teñen Vale. toda a pinta de ter mundo. Perfecto. Está moi rico. Vale. É unha maneira diferente, non como eu entendo esas ensaladas aburridas do pai destas rapazas. Entendo. Non sei se andará por aí. Sí, está aí. Por eso non miro para él. Bueno, Xulio vai facer un pudín e unha salsa po pudín De coas leituga, estrugas, todo de coas leituga, leitugas. Leituga en dúas texturas, lle podemos chamar. E a Begoña Vázquez, que vai facer para as súas sobrinhas? Pois eu creo que é o momento de recuperar unha cousa que fixemos fai algo de tempo, fai 800 programas. Tú acordaste? Eu sí. Fai 800 programas fixemos unha receita, tú pregunta a ver se pode fazer algo. Directora, temos o... Sí? Temos unhas imaxes de 800 programas, sí? Bueno, pois veña, poñemos as imaxes porque somos así de maravillosos, buscámoslas no momento, a ver as imaxes. A ver. Que facías aí, Begoña? Que Trituras, facías non? aí? Trituras, ou que faz? Leituga conxelada, unha ensalada líquida. Unha ensalada de beber. Unha ensalada de beber. Leituga Foi un líquida. hit, É a antítesis que do o fixo gazpacho. moita xente. Por qué? Porque moita xente planta moita leituga e depois chega o momento, empezan a salir. Que faz con elas? Congeladas. Antes de que se salgan, córtalle, mételas nunha bolsa ao Congeladas. conxelador. Estame dicindo a directora que ese día ganaches ti.
Pois sería. Hai varias festas gastronómicas da leituga líquida xa. Con leituga líquida gañou Begoña Vázquez. Despois vou facer tamén uns cogollos recheos e guisados. Xa verás que rico. Vale, pois... E tamén hai caldo de leituga, hai moitas cousas que se poden facer. Eso é medio. Pois vai estar interesante. A lechuga é todo cañón. Vai estar interesante o programa de hoxe porque hai moito nervio, moita tensión. Cociñamos dúas leitugas distintas en 27.000 texturas e formas. Marchamos con Xulio Mato. Vamos para, veña. A ver. La lechuga está pocha. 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 Ahora, La lechuga está pocha. Las zanahorias están re bien. xa está. Desmelena, Eso estou sudando, Como che gustan a estes grupos, Como gusta así. Ese es como vocalista, o sea, o letrista, non ten traballo. Bueno, Veña, vamos pola leituga, empezar, va. veña. Pudín de leituga. Super doado, mira, 3 ovos, 200 de fariña, medio sobre de lévedo. Vale. E un vaso de leite, 100 mililitros, vale? Ajá. Unha batidora ou unha varillo, que máis rabia nos Que vas facer ti? Eu vou usar esta porque xa xudei ahora saltando. Claro. Non vou a... Bueno, Non tes 3 foles, ovos. Non tes foles. Non tes foles. 3 ovos. 3 ovos, veña, nun bol. Eso, Uns 3 nun ovos. bol. Mira, vamos a botar xa o leite, vamos batir hasta que espume ben, vale? Aquí xa lle podemos botar un poquinho de sal. E agora... A xente da casa que nos chame, mentras tanto, 881365536, teléfono a Voltas co Prato que podedes chamar para falar con nós, para todo o que queirades, se queredes que vos mandemos cartiños, os 50 euriños. Chamade ao Voltas co Prato e ademais podedes falar con nós, bueno, todo o que queirades. Dixeron, mira a cámara, eu miro. Bueno, mira, xa temos ben espumadinha. Ves como doblou de tamaño que a espuma? Como, perdón? Temos espuma que temos o doble de espuma, xa, pois xa paramos. Vale, agora... Ahora, lévedo... Está Galicia che de leitugas. Lévedo químico? Pois mira, esta é unha boa maneira de facer... Exacto, claro. Xa o que quería saber eu. Claro. Como facemos maneiras distintas? Ti sabes o que pode ocupar unha bolsa de leituga nun congelador? Seguro que moito. Vamos facer pudins. Ahora mira, dámoslle un poquinho máis suave e vamos a integrar... Lévedo da fariña. Eso é. Ahora vamos a integrar a fariña. Mira, xa empeza a ter a apariencia da base dun biscoito. É baixe xa, Claro, empeza a espesar, temos a apariencia dun biscoito casi. Vale. Para isto, a ver, podemos llevar cabarilla manual, pero para evitar todos os grumos, con isto é moito máis rápido, vale? Moi ben, pois vou marchar con Begoña Vázquez, mentras tanto, e deixamos aquí a Julius Matus. Veña, vamos para lá. Un huertecito donde me entretengo. Como che gusta prenderlle lumo aos tomates cereixa? É que están moi guais. Así, home. Quedan moi guais. Queres recordar por que facemos isto? Fago isto para pelalos. Para pelalos. Sí. Con maior facilidade. Sí. Porque ahora prende lume, ahora mira, xa se abren. Mira como saltan. Sí. Parecen palomitas. Pero non son tomates cereixa. Bueno, Bego, van vir Eira más Noa. Pareceme moi ben. As sobriñas de Begoña, de Vigo. Como estás? Moi ben, algo nerviosa, pero moi ben. Ai, ostra. Home, estás nervioso, que caeu o chismesa e saltaches? No, saltei non, toquei a bandexa, estaba quente. Sabes? Bueno, Ostras, fixen aí unha pequena avería. Crema, para as queimaduras. Non me fai falta nada, eu estou de maravilla. Vale, pois, contanos que é o que vas facer ademais de queimar a táboa de madeira. A táboa queimei, non lle pasa nada porque se escureina. Moi ben. Está curada. Van dúas. Veña. Mira, vamos alá, van 3. Home, en 4 anos tampouco pasa nada. Mira, como temos a leituga? Conxelada, mira. Hai Vela. 800 programas, Begoña licuou, fixo leituga líquida e hoxe vai nos repetir. Vámonos facer outra vez. Eso estaba conxelado. Estaba conxelado, sí. Ten que estar conxelada, senón non sale igual. E si tes moita leituga, conxélala, e listo. Para que non se che pase. Para que non se che pase. Aí vai. Pois, Esta non vou usar, esta... é que o problema que ten a leituga é que chega toda xunta. Entón, que facemos? Facemos como se fora unha ensalada. Vamos a engadir un chisquiño de auga para que nos triture millor. Vale? Vale. Entonces vamos a engadir un chisquiño de agua.
O sea, a leituga non se queima se a metes no congelador, entón. No, non lle Vale, Home, vale. se a tes todo o ano, sí, home. O Home, xa. vegetal non podes ter un montón de Vale, tempo. vale. E vale calquera raza de leituga? Ou hai que escoller unha rizada, unha... non sei. A ver, eu non usaría, por exemplo, unha folla de roble que temos aquí, non usaría esa por color. Porque nós o que queremos é un colorciño... Pero sabes, poderías facer, si queres, verde. unha cousa é pola cor, non? Exactamente, pero poderíalo facer... O sabor non che vai interrumpir nada, pero por a cor pues, vai quedar moito máis bonita así. Entón vamos a engadir aceite e Isto vamos a é- engadir vinagre. Isto é moi raro. Sempre o doble de aceite que de vinagre, vale? Vale. Aí non é raro, non. Raro eres tú. A ver, aparta para lá. Que me digas que non é raro facer un zumo de leituga. Non, a mí non. Aí está. Un pouquinho de sal. E xa sabes o que vai agora. O vaso batedor. O vaso batedor. Podemos poñer as imaxes do vaso Trituradora. batedor. Non sei se podemos... Bum. Vamos a trituralo ben. Vale. Vou chamar Podes chamar. as túas sobrinhas. Dalle. Estás preparada? Estou preparada, sí. Bueno, pues recibimos cun fortísimo aplauso a Eira e a Noa de Vigo que están con nós a voltas comprar a Televisión de Galicia. Hola, rapazas. Que tal? Benvidas. Bueno, vide para cá xa, poñedevos aí ao lado da vosa tía, por favor. Poñedevos unha de cada lado, para presionala, para presionala. No, presión ninguna, Non que va, Bueno, un pouco sí, pero no. A ver, como estades? Ben, si, estás nerviosos ou non? Un pouco. He caído os tipos de comedoras. Mira, Vale. esta come máis cousas, esta come menos. Entendes? É como as fillas de Xulio, pasa que o mismo. A miña unha non come nada. Ela dixo Entón, antes, ela é máis difícil. antes de entrar ao programa dixome que non era moi amiga da leituga, No, home tamén é normal, non é o mesmo unha leituga. Un LTS, leituga, tomate e cebola. Ah, va. Que o que vamos facer aquí, que Vale, vamos facer vale. uns platos con leituga. Queres dicir algo das leitugas que fai seus pai ou algo? Porque como decían que estaban No, aburridas... bueno, a ver, o pai delas cociña bastante ben. Sí? Sí, dáselle moi ben o churrasco, dáselle moi ben. Sí, Sí, dáselle ben. Vale. Hai cousas que as fai ben. E sabes escoller ben a carne, que é importante po churrasco, Quizá o máis. Saber escoller ben a carne. Vale. Bueno, que vos parece a idea que está facendo a vosa tía? Ten boa pinta. Ten bo... Eu non diría que a boa pinta é o primeiro que se me ocurre, pero va. Bueno, pero cheira ben. Cheira ben, vale. E a ti que che parece? Pues lo mismo que a ti, pero huele bien. Vale. O sea, de primeira non escollería, pero non huele mal. Perfecto. Está ben. Bueno, pois... Cando sabemos que está listo, Begoña? Cando este xa líquida de todo, está listo. É bueno triturar ben, porque a veces me pasan un colador. Podedes traer un colador, por favor, que me olvidei? Que zumo tan apetecible. Xa verás que rico está. Vou dar a ti, Sí, eu vou no probar. Vamos deixar a vosa tía aquí, porque xa bastante ten co seu. E imos ir con Xulio, vale, rapazas? Veña, vamos con Xulio Mato. Hola, chicas. Podemos pegar aí ou poñervos unha de Benvidas. cada lado, como que irades. Mira, eu vou A ver. facer algo un poquinho máis chulo Vale, que así, por que veña. unha hoja verde. Unha hoja verde. Eso non é o primeiro que son. Mira, vou facer un pudín de lechuga, vale? Un biscoito de lechuga. Aquí temos xa toda a base. Para un biscoito, mira, o que vamos a facer é vamos a meter. Gusta vos o queixo? Sí. Sí, pois vamos a meter aquí. E bótalle ben de moito, por si queixo. acaso. 100 gramos de queixo leva isto. Leva 200 de fariña, 3 ovos, medio sobre de lévedo, un pouquiño de sal. E agora o queixo. Mira, e a lechuga que temos en Xuliana, pois para dentro tamén. Isto, espera, en Xuliana estaba casi toda. Daquela maneira, era a Xuliana. Claro, é que era moita, o coitelo... Bueno, é igual, vai en Xuliana. Mira, metémolo para aí, vámoslo mezclar ben. Isto vai ir ao forno, 170 graus, durante 25 minutos. A ver, E despois xa vos digo o que teño aí, eu teño que dicir que curioso polo menos é. Home, Sí, queda... es original. Home, claro, isto é unha Que chulada, bo sabes? Que chulo eufemismo, é queda. decir original. Isto sirve para levar para a praia. Ti vas para a praia e todos din, que traes? É un saledía? Pois eu traio Un pudín de unha lechuga. lechuga, un pudín de lechuga. A ver. E quedaste con toda a praia. Claro. Jaime. Dixe original ela por non decir. No, que a ver, que como definirías isto? Unha palabra desas modernas. A ver. Damos cringe. Non tanto, pero bueno. Bueno, mira, aquí temos un molde con manteiga, vale? Vamos a botar un poquinho de pan relao para que non se nos agarre. E vamos dando... Espera, Xulio, voulle preguntar a Jaime que lle parece. Jaime, mira unha cousa. Oe, Jaime. Non sei por que lle poses que tens que dicirte do pudín este de Xulio? Eu é que casi me quedaba antes ca ensalada do paia. Vendo que hai, Vendo que hai no programa. eu prefiro a ensalada. Porque máis vale vello coñecido, non?
Que malo por conocer. Exactamente, entonces, vale, pues... Chamache lleve, yo, pai. No, digo a receita. Bueno, gracias pola túa opinión, que eu estou de acordo contigo. Totalmente. Mira, Grande, Jaime, dous que non como este non van para baixo. Vale. Mira, temos xa o molde empanado, vedes? E agora que vamos a facer é ir botando así arredor. Isto é, como dixo Cañotas, cando menos curioso. Sí, no, curioso dixeron, no. Bueno, sí, curioso, original. Pero saberás que rico está, Isto vai vos sorprender. Eu a primeira que o fixen sorprendeume. Que foi hai Hai un cacho, hai un rato. Hai un cacho. Hai un rato. Sí, fixen antes un, porque este non dá tempo que se faga. Cara, Pero que agora estamos na de sempre. Podemos pensar, claro, elas son sobrinhas de Begoña, entón tirarán por Begoña. Home. Pero é que tampouco é que as receitas sexan igual o que máis lle van gustar a elas. O sea, Claro, é que por eso eu... vai estar o dixen, asunto... Vai estar reñido, pero pa baixo. Non sei. Vos, Mira, que ahora pasou, vos Xulio? contar o que teño aí, mira. Isto xa está, vai ir po forno, pero ahora... Déxame que limpe, mira. Aquí temos unha cebola con manteiga, sal e un poquinho de pimenta. Entón, cando se este pochado, vamos a botar esta leituga que temos aquí. Mais. Vámonos, Mais. máis lechuga. Lechuga con leituga. É que viñestes un mal día, No. Entón, mira, e despois vamos a facer unha salsiña con esa leituga para mollar este biscoito de leituga. Ahora ven a pregunta, gusta vos a leituga? A mí sí. Sí. Depende. Pois mira, Quen vai probar? queres que chabramos o forno? Sí, por favor, Abridelle o abridelle o forno, abridelle unha de vos aí o forno, abridelle o calquera, Bueno, abridelle o 170 forno. graus, 25 minutos, vale? 170 graus, 25 minutos. 25 minutos, é como sempre. Vale. Cada forno é diferente, entón metemos un coiteliño e miramos se está ou non está. Vale, agora vide por aquí, vamos pasar por xunto a vosa tía, antes de mandarvos sentar, arrimadevos aí a darlle un pouco de ánimo. Bueno, xa está, vou facervos unha ensalada de mozzarella, tomate e leituga líquida, Moi ben, Non, Xa outra non, cousa, non está tan rara xa. Xa non está... E podemos facer unhos cogollos guisados, que isto podes comer solo ou podelos acompañar con carne, ou con huevos, con patatas fritas tamén. Que vai moi ben. Entonces, o que vamos a facer é reencher o cogollo con un pouquiño de anchoa, alcaparra, un pouquiño de queixo curado e aceituna negra. Cambiou Que tal a alcaparra? Ben. ¿Qué es eso? Eso. Que é iso? Que é iso? Alcaparra. Bueno, probaré dela por primeira vez, ao mellor no programa. Antes de sentarvos, No, porque leva a salsa César. é verdad, antes de sentarvos, se tiverades que escoller unha das dúas, agora, antes de ir pa ali, pa zona de sofridores, con cal que dabades? O plan da vosa tía ou o plan de Xulio? Eu. Ti, por exemplo, veña, va. Por el tema del bizcocho, con él. Porque, bueno, Chica lista. Polo tema do... Bueno, vai parecer un bizcoito, polo tema do que vai facer Xulio. E ti? Non sei. Non... Teño que probalo. Porque... Veremos que é o que pasa, voulle pedir ás dúas a ir a Noa que vayan á zona de sufridores e despois chamámonos, vale? Vale. Veña, un aplauso para as dúas que están con nós no Voltas con Prata Televisión de Galicia. Veñen de Vigo. Bueno, hoxe cociñamos coa omnipresente leituga, protagonista indiscutible dos días de calor máis abafantes. E ollo, que nos gusta dende sempre, dende hai miles de anos, vaya. Antes diso sei que era moi amarga. E claro, os nosos antergos foron escollendo as máis suaviñas ata chegar ao seu sabor actual. En Galicia tanto se comeu na ensalada que hai quen lle chama así, ensalada. Sí, case sempre adereza con un aceite e vinagre, pero, oh, sorpresa! Mais alá diso, hai un mundo que aínda hoxe estamos a descubrir. A leituga pódese asar, cocer ou mesmo triturar ou licuar, como a Begoña. E niso andamos hoxe, en sacarlle novos sabores a un dos nosos produtos favoritos. Si que sede, botados para adiante, collede unha das vosas leitugas e facede as dúas receitas que temos hoxe aquí no A Voltas co Prato, e xa sabede que sempre podedes seguirnos a través das redes sociais en @avoltascoprato, vale? Seguídenos e dádenos moito, moito, moito amor e a ver que din as sobrinhas de Begoña no día de hoxe. Eu estou nervioso. De feito, vou ir con Begoña. Baila Baila el reggaetón vegano. Y la verdurita me la quitan de las manos. baila reggaetón vegano. Moi ben. Ellos son mis hermanos. Vamos alá. Vamos facer un... Siempre como sano. Bueno, temos un saúdo que mandar Sí, a Juan José, que nos ve sempre dende Andalucía. carai, Dende Andalucía venos sempre Juan José. Teño ganas de ir a Andalucía, eu. Eu tamén. Nunca fun. Eu tamén. Así que Tú sí lle que mandamos fuches. un bico enorme, o saúdo, grazas por vernos e por saudarnos a través do Instagram. Que opinará Juan José desta leituga? Pois que pode está dicir- riquísima. Bueno, ou non.
Pode dicilo a través do 881-365536, que é o teléfono do Voltas co Prato. Mira o que Venga. teño aquí, vale? Mira, un pouco de aceituna. Queixo relado, neste caso, é de Arzúa curado, vale? Home, claro, onde vai ser? E despois, un pouquiño de anchoa, aceituna negra, un pouquiño de alcaparra, e vámonos a cerrar cun fío. Aí, vámonos abrindo, viches, abrindo así só un pouquiño. Abres as follas e vas metendo, Abres as non? Como follas, é o vas metendo así, chacatacatrá. Sabes? Unha maneira diferente. Non nos gusta aceituna negra, verde. Non nos gusta verde, tomate seco. Que lle vai quedar de maravilla. E se non che gusta a alcaparra, que ainda non sabemos se lle gusta ou non ás túas sobrinhas? A ver, botelle moi pouquiña, porque a alcaparra é unha cousa que non lle gusta a todo o mundo tamén. Non. Entonces botelle moi pouquiña. Se non che gusta a alcaparra, calquer cousa, un pepinillo, gustanos cualquier tipo de encurtido, nos vai ben. Cebola encurtida tamén? Home, cebola encurtida mellor non. Ten bastante máis líquido. Pois xa non é encurtido. Pero, Xa non son todos os encurtidos. a ver, unha piparra vasca, por exemplo, que lle vai quedar moi ben. Temos pulpo. Pulpo. Como pulpo? Podemos rellenar do que queiras, sí, isto non hai problema. Con pulpo queda ben? Sí, vai quedar perfecto. Claro E que agora sí. valo... O cun peixe. Agora o que vamos facer é, temos braseala, un pouquiño non? de aceite, Sí. vamos a ir poñendo aí. Pois non vai me coller o tren. Ai, pero ainda lle pos bastante aceite. Un pouquiño, sí, porque non vou usar casi nada de líquido. Vale? Desatámolas. Para que non se nos abra o de dentro, como leva o queixo, nos queda o queixo fundido dentro, vale? Entonces, poñémolas así. Na vida viches algo así. No. Pobriño, tens que salir Nin máis. eu, mira, nin os Hai que salir de dese sofá. Perves, nin os de Xove, nin os de Chandrexa. Hai- O sea, creo que isto non o viron... Hai que salir un pouco máis da casa, cañotas. Xa, pero é que eu saio da miña casa e vou a Boi Morto e tampouco viron. E vou a Melide... Ao mellor non foches e a todos tampouco- os sitios de Boi E vou Morto. a Arca, Foches a todos os sitios. Pois sí que viaxas, Boa. de todos os xeitos... Ahora que podemos tapámola un pouquiño Arca. e voulle engadir o sal. Amigos e amigas do programa, probastes isto, por favor, chamade, contadio. Algúna vez probastes unhas leitugas así, pois recheas con cousiñas atadas, fritas e, sobre todo, un... Imos á horta, collemos unha leituga, metémola no congelador, mañá facemos unha ensalada que vai sorprender a todos. Eso seguro, E a nosa veciña vai a flipar. eso seguro. Claro. Vamos. A Bueno. veciña vai, vamos, é o que lle vai contar a todo o pueblo. A todo o pueblo. Bueno, vamos facer unhas brochetiñas. Ah, mira, Super ves? sinxelas, Eso sí temos que o está tomate ben. peladiño. Oh, eso sí que está ben. E isto, moi fácil. Luego sabía que viñan as sobrinhas, verdad? Sí. Porque está facendo cosas chulis. Sí, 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 É sí. un No, esto- un pudding. Oiche, ela dixo que facía unha leituga líquida e despois está facendo 30 cousas. Claro. Mira, Uf, a ver como arreglo eu esto. pouco pudding podía facer, porque o pudding non é o meu. Vai. No, Non me é o gusta. meu, eu teño, son especialista en Sí, puddings. tú sí. Sabes que un ser humano. PTV, pudding Eres de toda a vida. o pudinero maior. Home, claro. Bueno, a miña salsiña. Esta sí que eu xa... De onde sacades estas cancións? Esto habría que saber. Compañeiras, de onde Habría que sacades saber. estas cancións, Dios mío? Bueno, isto é a Bueno. salsa para o teu pudín de leituga, a salsa de Eso é, leituga. me pude de leitura que, mira, o forno é automático, acabou e xa abreu solo. O sea, o forno é Pero despois, increíble. despois o miramos. O forno abriuse só, Sí, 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 É un forno... século XXI. Sí. Está aí, o futuro está aquí xa. Bueno, cebola, un pouco de manteiga, Cebola. a leituga, un poquinho de caldo de verdura e vamos triturar. Sabes a que me ule? A que? A sopa desta básica, en plan a... Claro, A sopa esta cando estás malo... claro, pues este é ideal para iso expectorante. Oh. No, non sei, non sei. No, pero ule como eso. Bueno, cando vamos a fas unha triturar, sopa. vale? Vamos a triturar, Mauri vai baixar un poquinho o lume e vamos triturar, xa aquí mismo, Entón vamos ter unha cremiña de leituga que vamos rematar despois cun poquinho de nata. Non te arrimer moito porque isto parece que está saltando. Aí está. Os teus desexos son Xa orden. verás que rica, Xa verás que rica. Queremos conservar toda a leituga que temos? Ven pa aquí. Queremos conservar toda a leituga que temos? Picámola, pochámola e conxelámola. E sírvenos para botar aí un montón de guisos, Vale, vale, vale. Non vas falar de... Parece que fai bo tempo, verdad? Sí? Jo, qué bonito o silencio, Mira, ves. Buah, un divulgador que cobra por estar calado. Que eres mi ídolo. Sabes que é bonito? O verde da miña crema. Sí, o verde da crema. Está me gustando, Sí, mira, triturámola ben. Esta vai ter algún tropezón, podémola coar. A mí gustame que teña tropezós, E varlle poñer algún picatoste, pan ou algo así, ou podrías poñerlle? No, parece pouco pudín. Vale, perdón. É a miña especialidade, os pudins. Vou facer pudín de todo. A partir de agora.
Pode facer... Begoña, vou facer pudir de todo. Poderías facer un mes, en plan, 20 programas de pudding. 20 programas, 12 pudins, 12 badaladas. Aí está. Aviso para navegantes. Que? Se non damos as badaladas Se ás non 12 damos da as noite, badaladas- vamos las dar ás 12 do mediodía, Correcto. pero nós dámolas. Nunha rotonda, de que Nunha sexa. rotonda. Sí. Con unha parrilla facemos unhos chouritos ou que Nunha sexa. rotonda sorpresa. Escoita, Xulio, está o pudding, podémoslo Sí, ver? vámoslo quitar, veña. Venga, a ver se o podemos ver. Quitamos o pudding de Xulio, a ver como está. Xa nos falou a directora, volvemos á realidad. Sí, sí. Vamos alá. Wow, non queima nin nada este queima pudding. un pouco porque colleu calor no forno, pero mira que maravilla. Wow, que pudding! Un pudding, wow. Entón, ahora, mira, cunha puntiña, vámoslle simplemente ver se nos... Bueno, enganchou a ver por algún cando lado. saque ahora, porque, a verdad, que chulo está. Está chulo, Está chulísimo. Toma! E ahora... Parece un biscoito. Toma pa aí. É un Joder, pudding. Mira é que un bonito. pudding. Non me digas que non dan gana de colgalo no dintel da porta. En Nadal. É dicir, feliz Navidad. En Nadal. Está. Pudding Ahí de está. leituga por Xulio Mato de Sille, de Saídres. De Saídres. Saídres. Provincia de Pontevedra. Bueno, mira, ahora vamos coller. Botámosle un poquinho de nata. Ah, vale espesar un pouquiño aí. No, vámonos, Bueno, dale un pouco de para que nos cremosidade. axude a ligar un pouco. E agora dámoslle caña outra vez para que ferva. Pero non no vas... O sea, non no vas triturar, podrías decir pasalo por un coador. Podíamos pasar por un coador, pero así nos vai quedar espesote que é o que quero, Claro, vale? ti Quero gusta que nos o quede un tropezón. poquinho espesote. A mí gusta o tropezón, sí. Vámoslo probar de sal. Querelo probar ti? No, vou esperar ao final. Por dos. No, vou esperar ao Probámoslo de final. sal. Venga, É que teño que empecemos. marchar con Begoña. Sí, pero proba. Ah, pues non lle fai falta. O qué? Non lle fai falta sal, está boa. Pero está boa. Próximamente en el lineal de su supermercado. As cremas de leituga da voltas co prato. Por Xulio Mato. Veña, vamos con Bego. Vamos alá. ¡Está pocha! ¡La lechuga está pocha! Sí que podes facer, Sí, pero non teño pelo. La lechuga está pocha! Veña, Paso o pelo largo, a mí. Mima, Así non me vai. ¡La lechuga está pocha! Sabes o que fai a xente... esto non se queimará. No, sabes o que fai a xente normal cando ve a alguén que lle fai falta axuda? Axudar. Botarlle unha mão. No, ahora xa non fai falta, sabes? É que eu vinte moi No, sobrada, xa. Está fría. Claro, estaba conxelada a lechuga, por eso. Xa. Mira, así, pasámoslo para que non teñamos nada, ninguna impureza. Non cheira mal, Tampouco ben. Como que tampouco ven? Como que tampouco ven? Que cantas? Canta quero- claro. non quero Sempre dicir sí, nada, está pero- boísima. Todo. No, eso. Ah, esto. Mira. Cheira ben, como non cheira ben. Movo Menos chulo, mal. Bego. Grache. Movo chulo, porque... Botelle un pouquiño de auga. A ver cando nos chega a axuda por este. Leituga guisada por parte de Begoña Vázquez é unha especie de cóctel de leituga, Ensalada líquida. ensalada líquida. Fala ben. Sí, sí. Canta ben as cousas. Ensalada líquida. E mira Estás que... nerviosa? Estou sudando un pouco, Por veña, marcho coas túas sobriñas. Imos con Eira e Noa de Vigo, vamos para lá. Baila reggaetón vegano. No, vou eu, chicas, vou eu. Baila reggaetón vegano. Como animales, yo soy mi hermano. Baila reggaetón vegano. Como estades? Ben, ben. Sí. O Xulio, faime un favor, pásame o micro que está aí debaixo, porfa. Pásame o micro porque están aquí Eira e Noa, pero aquí está... Aquí está o papá, aí está, gracias, Xulio. Aí está o papá e a mamá, o home da ensalada. Que tal, como estás? O pai está ben, O pai está ben? está moi ben. Sí. E bueno, está a nai tamén, hola. Hola, ¿qué tal? Está boa por aí que non chego, pero A familia completa. a familia ao completo está por aquí. E Begoña cociñando. A ver, non falaron moi ben da túa ensalada. Bueno, a ver que fan eles. A ver que fan eles. A ver que fan eles. Son exixentes co padal, elas? Sí, Sí. sí. Bueno, veremos a ver que pasa. Voulles preguntar a elas. Gracias por estar aquí con nós. Hoxe é por vir a acompañar a Begoña. Dámoslle un aplauso, por favor, á familia de Begoña. E ella e Noa, pois teñen un papelón. Porque se queren volver a entrar na casa de Begoña. Veremos a ver que pasa. Veremos a ver que pasa. Que va, home, que va. Non é nada rencorosa, Begoña. Non é nada. Aí está. Non sei se, bueno, estamos vendo aí as dúas receitas, non sei se conforme foron avanzando as receitas se hai algunha que vos chistara un pouco máis ou vistes que variaron ou seguides un pouco así escépticas. Ves el líquido.
Vese líquido, home, pois, sí. É que non entendo moi ben. O tema non entendo moi ben, Bueno, cheira ben. Bueno. A ver, hai que confiar, non? Hai que confiar en Begoña, hai que confiar en Xulio, veremos que é o que pasa. Vamos ir velo de pretiño, vamos hasta aí. Veña, pois dámoslle un aplauso ás dúas que están con nós na volta escobrato e imos con súa tía, imos con Begoña. Vamos para lá. A ver. Que presentación do Bueno. Que presentación. Salen tus ollos para fora. Que precioso. Non piches nada igual, tú eres precioso. Nada igual. Mira, que ensalada, Desde o ano 80 non piche nada igual. Nada, nin o vaso. Mira. Que presentación, señoras e señores. Tremendo cóctel de leituga líquida. Vamos alá, vamos a abrir o cogolliño. Con leituga e máis leituga. Así, vámoslo a abrir así. Aí. Mira, está guisadiño, co queixiño por dentro. Ten outro aspecto aquí. Aí vai. Botou no todo por fora. Non pasa nada, volvémoslo a rencher. Ten outro aspecto comparado coa leituga normal. Como será o sabor? Pois Está non moi sabemos. rico, quente, o cogollo, Pois non sabemos, di Begoña. Se gusta non moito. sabe ela... Eu sí que o sei, como sabe, sabe. que eu fago moitas veces á parrilla que están buenísimos. Sí. Que pasa que tes que experta salir. leitugueira. Tes que salir desa choza. Tedes moitas leitugas na casa? Sí, non? Como Begoña, contádenos se seríades capaces de facer unha leituga líquida ou a brasa, como fai Begoña, no 881-365536. E agora sí, vou pedir que lle deamos un fortísimo aplauso a Begoña Vázquez, que está hoxe aquí coa familia. E a pesar de toda a presión que lle metemos, aí está, como sempre, resolvendo. Vamos con Xulio, rapaces, veña. Vamos para ir con Xulio Mato a ver que nos conta o de Saídres. A ver que vos parece, A ver que vos parece. Aquí as dúas. Mira, que vos parece o pudín? Ten pintaza, verdad? Sí. De poñelo para salir en findano. Vese ben. Mira, vamos cortar a ver como está por dentro. Ahora imagínate. Ahora que se desfai, sabes que se... No, penso que non. A ver, vámoslo ver primeiro nós. Como está? Mira, non, pois agora que se vexa. Pa aí para a dereita, pa a túa dereita. Mira que chuladita, esponxoso. E vamos a poñer un por aquí. Ole. Xa que se der dúas, proba a dar dúas, Si igual lle chega algún. E a cremiña de leite. Va a estar moi bo. Aí está. Que vos Bueno, parece? pois vamos a dar tamén un super aplauso a Xulio Mato, que quedou espectacular o pudding, Moi contento. Quedou moi ben o pudding. Eran dúas receitas complicadas porque sacarlle partido unha leituga, pois non é sinxelo. Eira, Noa, probamos. Vale. Chegou o vosso momento. Aí no cabeceiro da mesa, por favor, e sea a vosa... Dona, mira, dalle a risa á familia. A familia dalle a risa porque, claro, sabe... Aquí as dúas, aí dese lado. Dalle a risa a papá, mamá, a aboa, porque, claro, saben o que hai. Saben o que hai. Que maravilla, veña, vade Que probando. maravilla, di outra, que maravilla, No, porque a verdad que teño moitas ganas de que o proben. Sí. Sí, sobre todo unha delas. Esto tamén, Ela, non? Sí. Miroute como dicindo, eres mi tía favorita. Pois veña, cando que irades rapaces podedes ir probando mentre nós repartimos cartos e demais, e recordade que me tedes que decir despois o gañador ou a gañadora, vale? Tedes vos que poñer de acordo. Veremos que é o que pasa. Vamos repartir cartiños Dale, veña. as Pontes. Ángeles, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben, sudando aquí un pouquiño, pero ben. Bueno, eso está ben. Fai calor estes días, hai que ter tino, hai que cuidar. Non sei se eres moi da leituga, ti gustache moito a leituga? No, Bueno, que me dis? máis o tomate. Mais o tomate. Home, a min tamén, Bueno, o tomate está moi ben. É a realidade, o tomate mola moito. Esa é a verdade. Está moi rica. E sobre todo na temporada o tomate cando está Que o tomate, eu carnosiño. sempre digo que o tomate é a froita que máis se nota cando é da casa. Claro, cando é o que sempre decimos aquí no programa. Bueno, por veña, por 50 euriños voulle pedir á xente que nos levante aí a pregunta e vamos, con 3 opcións, só unha correcta. Veña. Buah, que difícil esta, Cal destas 3 opcións non é unha variedade de leituga? A. Romana. B. Iceberg. Ou C. Radioactiva. Hai que ver. Así. Marcamos a C, Buah. Vamos a ver. Resolvemos. Veo arriscar, A C, un aplauso, Para Ángeles, que leva os 50 euriños da volta a Escobrato. Non existe leituga radioactiva, é así. Bueno, un bico moi grande, Ángeles, gracias por chamar. Igualmente. Parabéns polos 50 euros, chao, chao. Chao. Carabiño, chao, chao. Bueno, faltamos o cóctel. Ai, vai. Probastes as dúas o pudding? Pois que proben o Lo ben, o
probei. Claro, que proben o cóctel porque non nos queda tempo, eh? Entonces, 10 segundiños, rapazas, imos alá. Antes de nada, parabéns aos dous cociñeiros, porque sempre é complicado sacar máis receitas de produtos que xa temos moi utilizados en Galicia. Eles sempre sacan receitas, sempre sacan ideas. Moi ben presentado ti tamén. Joder, Parabéns, gracias. Moi ben presentado. Gracias, bueno, pero Vámonos a veña. con todo probado. Sobriñas de Begoña. Espera, que yo no he probado nada. Pues dalle. Eira. Noa, de Vigo. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Fala de vos oído, se queredes. Un segundo aí. Tensión, nervios. Nervios, tensión. Tensión, nervios. Que nos vai dicir? Sí? É que non estamos de acordo. ¡Oh, Dios mío! Pues tedes lo que resolver. Tedes que chegar a un acordo en Has probado esto? Eu intento segundos. medio labios en En 5 segundos. ¿Y tú has probado esto? É que temos que saber xa de xa. A ver, Vale, a ver, espérate. Ai, Dios mío. Non acabamos o programa máis hoxe. Bueno. Non acabamos o programa. Pois decídeme... Ese que encantoulle, Veña. Vamos alá. Non podemos dar por empate. No, tedes que decir xa. No. Xa de xa. Sí. Non me digas, no, por favor. Que temos que acabar o programa. Begoña. Home, tiene que ser. Bueno, non sei se pesou un cariño a familia ou non, pero gañou Begoña Vázquez, señoras e señores. Vémonos mañán, como sempre, que den agora co telexornal. Chao, un bico. Lechugas que